Valoramos a implementación da taxa turística por unha cuestión de equilibrio, toda vez que o turismo é unha fonte de ingresos para a cidade e, a vez, o incremento de viaxeiros e estadías turísticas ten impacto ambiental, supón un aumento dos custos na prestación de servizos públicos, como a limpeza viaria, a recollida de residuos, o mantemento do mobiliario urbano, etc. E na consulta pública que se fixo a principios do ano constatouse este extremo. E, evidentemente, ante o aumento dos custos derivado da afluencia turística, é preciso dispor de máis fontes de financiamento que non queremos repercutir sobre os coruñeses. Polo tanto, o obxectivo é facer fronte á demanda existente e, en paralelo, reforzar os servizos públicos. Non se trata de gravar o turismo, senón de ser responsables. Entendemos que é posible disfrutar da cidade e ser conscientes de que hai que contar con servizos públicos e que os pagamos entre todos e todas, pero neste caso se implementa esta taxa. O cadro de tarifas que poden ver na pantalla, nos hoteles de 5 estrelas ou 4 estrelas superior será de 2,5 euros, en hotel de 4 estrelas 3 superior 3 e 2 superior de 2 euros, nas vivendas de uso turístico 2 euros tamén, hotel de 2 estrelas, unha superior ou unha estrela 1,5 euros, embarcacións de cruceiro 1,5 euros e vivendas turísticas 1 euro. No caso dos cruceiros que fagan escala na Coruña, a recarga vaise aplicar a partir do ano 26. En todo caso, se cambia a normativa autonómica, estudiaríase a non aplicación da recarga aos cruceiros, que en todo caso non se aplicará no ano 25. Hai outras exencións previstas que son as estadías por motivos de saúde, os deportistas federados que veñan en competición oficial, os menores de idade, as persoas con discapacidade superior ao 65%, as estadías por programas sociais públicos da Unión Europea, as estadías en albergues públicos dentro do Plan Xacobeo e as estadías en establecementos hosteleiros a causa de reformas da vivenda na propia cidade. Os próximos pasos a partir de hoxe, despois de aprobala en Xunta de Goberno, a súa aprobación provisional no pleno de xuño, a exposición pública por 30 días, a resolución das alegacións, a aprobación da redacción definitiva, a publicación no BOP e a entrada en vigor. Os pasos habituais para este tipo de ordenanzas. Como saben, é unha ordenanza que ten amparo tamén, ou que o seu principal motivo é o amparo que se lle dá na Lei de Acompañamento de Orzamentos da Xunta de Galicia. Polo tanto, a normativa autonómica é a que adaptamos a ordenanza a taxa turística. Seguimos coas ordenanzas. Tamén se aprobou o proxecto de ordenanza de uso das praias para contar cun marco normativo que faga compatible o uso e disfrute das praias coa seguridade dos usuarios e tamén a sostenibilidade e a protección natural dos areais. O ano pasado, como saben, abrimos unha consulta pública para que a cidadanía fixera todas as achegas que considerase oportunas. Recibimos en torno a 100 suxestións que se tiveron en conta, moitas delas para esta normativa. Como aspectos destacados da ordenanza, a novidade máis destacada é a prohibición de altavoces nas praias, que foi común a todas as alegacións e suxerencias que se presentaron. Se mantén a prohibición dos cans nas praias entre o 1 de xuño e o 30 de setembro, excepto na cala canina de Bense, aqueles cans que sexan para asistencia dos invidentes, por exemplo. Na tempada de baño permítense as actividades de deporte a un mínimo de 10 metros dos usuarios da praia. Poderemos habilitar zonas específicas se vemos que hai demanda. E ábrese a posibilidade, aínda que non está establecido, de declarar algunha zona libre de fume. Os próximos pasos, exactamente igual que os da outra ordenanza, aprobación inicial no pleno, prazo de información pública, resolución das alegacións, aprobación definitiva e entrada en vigor.
Deixando as ordenanzas a un lado, aprobamos tamén o convenio de colaboración interadministrativa coa Universidade da Coruña para impulsar o proxecto da cidade das TIC, e a finalidade do convenio é favorecer o desenvolvemento das infraestructuras, dos equipamentos e dos servizos dun polo tecnolóxico e industrial clave para o desenvolvemento económico e a creación de emprego na Coruña, mas tamén no resto de Galicia. Ambas institucións solicitaremos ao Ministerio de Defensa a cesión da concesión, ata o de agora estaba en mans da UDC, a partir de agora nas do Concello da Coruña, un paso lóxico toda vez que constituída a sociedade o 18 de marzo deste mesmo ano, o Concello conta co 51% desa sociedade. E, ademais, é o que ten as competencias en materia de urbanismo e orzamento para poder acometer a urbanización precisa na cidade das TIC. No marco deste convenio destinaremos 11,2 millóns á rehabilitación dos 3 edificios que se lle ceden á Universidade da Coruña, as obras de urbanización e o axardinamento exterior. É un convenio plurianual, terá vixencia ata o 2028, con achegas de 3,5 millóns por ano, en 96, 97 e 98. E, a parte do liderado científico e investigador, como non pode ser de outro xeito, quedará nas mans da Universidade da Coruña. Actualmente é unha superficie de 127.900 metros cadrados, ten 22 edificacións. En marcha está o CSA, o Centro de Servizos Avanzados, e o Galaxy Lab, que depende do ITG, o Instituto Tecnolóxico de Galicia. Xa construído está ese plató inmersivo, e hai espazos cedidos á Consellería de Emprego e Igualdade, a Pedralonga Estudios e a propia sociedade xestora da cidade das TIC.